Ola, boa tarde a todas e a todos. Eu sou un infiltrado de xornada, como dicía agora mesmo. Non son xurista, non son biomédico, non son técnico, son xurista. Dedico-me ao dereito e ao mundo da ética, relacionada, como dicía o moderador amablemente, co mundo da sanidade. Vou falar hoxe de implicacións xurídicas, implicacións legais do tratamento de datos en investigación, en concreto de Big Data, cunha promesa que é de que vos non vos durmades, e, en todo caso, non apabullarvos con datos legais que, ao fin e ao cabo, non vos serían útiles porque olvidaríades os 5 minutos despois de sair da sala. Vou a seguir este esquema que vedes na pantalla, vou a facer unhas mencións xerais a Big Data, e despois vou a facer unha serie de mencións ás cuestións máis importantes da regulación legal con respecto á investigación e con respecto particularmente aos Big Data. Pero os dous apartados que máis me interesan son os dous últimos, nos que ofrece unha visión relativamente crítica do que é saúde ou e-health e unha serie de reflexións con respecto ao Big Data. Xa vos avanzo que eu, sí, me gusta a tecnoloxía, por suposto, teño Pokémon Go no meu smartphone, pero non son un entusiasta da tecnoloxía, son un pouco reticente a isto da tecnoloxía. Por iso a miña visión vai ser un pouco pesimista para romper esta dinámica. Ben, o Big Data, o Big Data, ou grandes datos, como lle queira chamar, para que non nos saiba, se alguén non nos sabe no auditorio, defínese como o análise de datos a través de xeitos non convencionais, base de datos non estructuradas, datos que son variables, que son veloces, que teñen un volume increíble, non? Datos desagregados. Dentro do que son as fontes do Big Data, a sanidade únicamente é un dos apartadiños pequenos, vedelo aí no cadro naranxa, abaixo a dereita, Electronic Medical Records, son Historia Clínica Electrónica, é unha das posibles fontes de Big Data, pero hai moitísimas, dende o que nós publicamos, subimos ou compartimos en redes sociais, a nosa nevera que nos avisa de que non hai leite, o noso coche que nos avisa que hai que facer unha reparación, todo iso conforma, Big Data conforma datos de carácter electrónico. Dentro da área da sanidade, o Big Data e a Administración Electrónica de Saúde prometen unha serie de finalidades, por suposto, que son positivas e que todos nos parecen atractivas, como, en primeiro lugar, e sempre se repite, reducción de custos sanitarios, vamos a mellorar os procesos e a nosa eficiencia, por suposto, mellora na prevención de patologías, unha ferramenta imprescindible para análise de demasiados factores, perdón, determinados factores xenéticos, seguimento de pacientes, como estábamos vendo aquí, a través de aplicacións, e, sobre todo, no que ocupa as industrias farmacéuticas, precisión. Estas industrias deixan moitos centos e miles de millóns de euros en crear unha molécula que pode ou non convertirse nun medicamento. Buscan maneiras de afinar esta búsqueda e reducir custos. Ben, non é unha posibilidade de futuro, non é unha posibilidade remota, é algo que está aquí hoxe, e incluso para nós, os escépticos, a xente que se dedica a isto de Big Data ten frases para nós, como a que vedes aí. Este é o meu mensaxe, di esta señora, para os cínicos e aqueles que nos poñen en precaución ou que nos avisan, apandade con eso, o Big Data está aquí e vai a quedarse. Por moito que vos digades que non, é o que hai e non vai haber outra. O Big Data está aquí e vai a seguir desenvolvéndose no futuro, ainda que eu veña a dicir, bueno, que isto hai que tomarlo con precaución, non? Ademais das que xa vistes aquí, hai outras moitísimas centos e milleiros de iniciativas de Big Data por aí pululando polo mundo, sobre todo en Estados Unidos, debido á súa regulación de protección de datos. Hai veces só alguna, pode destacarvos alguna, IBM e Apple, pois teñen acordos para xestionar a través de iPhone, Apple Watch, determinados datos nunha plataforma que teñen, que se chama Watson Health, outras medidas para seguir aos enfermos de asma, enfermos de diabete. É seguro que vos sona ou coñecedes a iniciativa BISC Plus ou BISC Mais que tivo lugar en Cataluña no ano 2014. Tamén Google Flu Trends e Google Dengue Trends, sobre as que estarei absolutamente encantado que me preguntedes no turno de debate. É algo que non me vou a referir, deixo no aire, pero por favor preguntade sobre eso. Ben, se coñecíades BISC Plus, seguramente estaréis pensando, bueno, isto fracasou, isto foi unha debacle, outra cosa sobre as que me podes preguntar no debate, por que fracasou o BISC Plus? Ben, pero hai unha nova edición do novo goberno catalán que queren sacar unha nova edición corrixida do BISC Plus, que é unha, como vedes na diapositiva, un intento de utilizar os datos contidos na Historia Clínica Electrónica Catalana para ideas de Big Data. Temos conexión a internet? Se tivéramos como enseñar a internet, me enseñaríamos unha cousa moi chula, pero non importa.
Preguntádeme por el ano debate tamén. Ahí arriba, ¿va a ser posible? ¿Conexión a internet? Mundo de las tecnologías, no, no hay conexión a internet. Era súper chulo. Sinto moito. Ben, por facervos unha mención xeral aquela normativa, aquela legislación que se refira a Big Data e investigación biosanitaria, direivos, e dicía yo dúas persoas antes de entrar aquí, que realmente en Big Data non hai moita novidade de efectos legislativos. A Big Data, o que se vai aplicar é algo tan revolucionario, entre comiñas, como as normativas de protección de datos de carácter xeral, que existe a través dunha directiva europea de 1995, existe en España a través da Lei Orgánica 15/1999, co cal, polo que acabo de dicir agora, a protección de datos en España vedes que ten un histórico de un mínimo de 17 anos. Co cal, novidade pouca na normativa que vai a regular o Big Data. Pero, dicíavos, revolucionaria, porque, malia que esta regulación ten 17 anos, hai moita xente que non a cumple. Hai moita xente, sobre todo, que non a coñece. E moita xente, sobre todo, sábeme moi mal dicir isto, entre os médicos e entre os técnicos. Entre os dous focos que queredes crear iniciativas deste tipo. Non? Bueno, quizás non vos viría mal un xurista no equipo. Ben, en primeiro lugar, o tratamento de datos ten como requisito previo e ineludible o consentimento informado dos pacientes. Insisto, ineludible. E insisto, informado. Temos que dicir aos pacientes o que imos a facer cos seus datos e estes teñenos que dar consentimento expreso para o tratamento dos seus datos. Seguro que moitos, incluídos os que dicís que sigo a cabeza, sabedes que isto non se cumple, ou non se cumple sempre en sanidade e menos en investigación. Estos datos, e isto tampouco se cumple, deben cumplir unhas estrictas medidas de seguridade, tanto na súa versión automatizada como non automatizada, reguladas nun regulamento de desenvolvemento da Lei de Protección de Datos do ano 2007. En concreto, temos que ter unha serie de mecanismos bastante importantes e bastante descoñecidos de control de accesos. Cada persoa que vai acceder a esos datos ten que estar correctamente identificada, ten que ter o seu usuario e o seu contrasinal, estes contrasinais deben renovarse, temos que ter sistemas específicos de backup, etc., etc., etc. É dicir, unha serie de cousas que ninguén cumple no ámbito hospitalario. Debemos garantir os dereitos que se chaman dereitos arco de protección de datos, dereito de acceso dos pacientes aos seus datos, incluso en investigación, dereito destes pacientes a cambiar os datos que estén incorrectos, dereito dos pacientes a oporse ao tratamento de datos. Ainda que eu este no medio dun ensaio clínico se digo non, ese non é que me retiro e comigo é moi probable, salvo excepcións polas que podemos debatir se credes, que os meus datos se veñen comigo. E, por suposto, para aqueles tratamentos de datos que persigan a anonimización ou o tratamento sin todos estes requisitos, os datos non poden estar vinculados a unha persoa, deben estar anonimizados. En materia de investigación é especialmente relevante o Regulamento 536/2014 e a lei, bueno, o Real Decreto que menciono aí, que son a normativa de ensaios clínicos, falando ben e rápido. É moi significativo que no Regulamento Europeo, o primeiro considerando e o último, é dicir, as normas que nos van a dicir como interpretar o Regulamento, as dúas se refiren aos datos. E as dúas se refiren aos datos derivados destes ensaios clínicos. En concreto, nos din que deben ser fiables e deben ser robustos. Se buscades, ao largo do Regulamento Europeo se repite insistentemente en que o tratamento de datos debe cumplir a normativa contida na Directiva de 95, co cal cumplir a normativa de protección de datos. Así o di o Regulamento no artigo 56, entre outras moitas cousas que non vou a ler, di que debe garantirse que se protexa a confidencialidade das historias clínicas e os datos persoais do suxeito de ensaio e debe evitarse que se acceda a eles, se divulguen, se difundan, se modifiquen ou se destruan de xeito non autorizado ou accidental. Tamén se di que se debe garantir o dereito dos pacientes a ter información, acceso, rectificación e oposición aos datos que lle concernen e a rectificar ou eliminalos. E tamén a eliminación daqueles datos que se tratan de xeito ilícito. Chega con todo isto? Non, non chega. Non hai só que cumplir a estricta normativa de protección de datos con respecto a dereitos de pacientes e seguridade. Hai que facer un pouco máis. Un pouco máis, e aquí sí que ven un certo grado de novidade con respecto aos Big Data. Debemos ter en conta que a privacidade
debe ser un requisito desde o mesmo momento de iniciar o deseño dunha aplicación ou dun proceso de investigación. É o que se chama no ámbito europeo a privacy by design. É dicir, insisto, os dereitos dos pacientes deben ser unha cousa que teñamos en mente desde o primeiro momento no que temos unha idea. Se salides agora, como dicía o primeiro dos ponentes ou un dos moderadores, xa non recordo, a tomar un café e ideades unha aplicación, contade cos dereitos dos pacientes. Desde ese primeiro momento, é unha exixencia legal a nivel europeo. E, sobre todo, tamén a privacy by default. Isto que quere dicir? Que todas as nosas aplicacións ou todos os procesos que diseñemos teñen que ter o máximo estándar de seguridade por defecto. Non que o paciente ou usuario teña que andar hurgando na aplicación para elevar o estándar de seguridade. Debe ser alto por defecto. Facebook, por exemplo, non cumple este privacy by default. Temos que andar mergullándonos nas súas opcións para configurar isto. Di o Supervisor Europeo de Protección de Datos con respecto aos Big Data que deben asegurarse os principios de portabilidade dos datos, se digo no, me llevo mis datos, e tamén favorecer sistemas de, que se chaman de opt-out, é dicir, que a mí se me permita, dentro do sistema sanitario, manifestar a miña negativa a participar en procesos de Big Data. É dicir, eu poder dicir, investiguen ustedes o que queiran, pero non coa miña historia clínica. Ou a miña historia clínica non vai a integrar este proceso de Big Data. Por último, indica esta mesma autoridade que mencionaba agora mesmo, que a anonimización non vale, ou non vale sempre. Se a utilización de datos que estamos facendo permite inferir a identidade dun suxeito, ese proceso de anonimización non é válido. Se esa anonimización, chegado un momento de desenvolvemento da técnica, vai a permitir reidentificar un suxeito, esa anonimización non é válida. Se a anonimización non é válida, temos que respetar todos os principios que vimos anteriormente. Hasta aquí a parte máis xurídica, máis dogmática, máis seria da presentación. Agora, como vos dicía, farei unha serie de consideracións persoais e subxetivas, ou non tan subxetivas, sobre a e-saúde e os Big Data. Empezo pola e-saúde, no noso caso e-saúde, con e aberto, que é esta aplicación, bueno, isto é a web, non é a aplicación, que ten sacado o noso goberno e a Consellería de Sanidade. É unha ferramenta, como digo, na diapositiva, que en principio é positiva para os pacientes porque os empodera, positiva para o sistema porque aforra custos, positiva para o sistema de futuro porque é posible que isto sexe un paso previo para un Big Data porque se acumulan moitos máis datos de saúde. Galicia, por suposto, é pioneira neste sistema, pero é un sistema que non podemos dicir a priori que sexe bo ou non podemos valorar as súas bondades agora. Como dicían as persoas que me precederon no uso da palabra, hai pouca evidencia científica sobre as bondades disto e, desde logo, non hai en Galicia. Co cal, eu fago unha serie de preguntas con respecto á saúde electrónica e ao programa e-saúde. É necesario? É dicir, houve unha avaliación de necesidades dos pacientes, bueno, daquelas cousas que os pacientes demandaban da nosa sanidade para ter que implementar este sistema? É un sistema meditado no que se tomou tempo suficiente para integrar aos pacientes no diseño ao principio, para integrar a privacy by design que dicíamos antes? É un sistema que se diseñou paso por paso? Ou é un sistema que se ten feito con certa presa porque os fondos europeos acababan? Deixo a pregunta un pouco, non hai. É un sistema rendible, é dicir, temos valorado suficientemente cales son os beneficios deste sistema? Porque se estamos gastando varios centos de millóns de euros nisto, bueno, queremos un retorno. Temos valorado cal é este retorno, ben en termos económicos, ben en termos de satisfacción e felicidade. Non me quero cinguir só aos euros. Temos valorado isto antes de implementar o sistema. É un sistema para todos? Ou, como dicía un dos predecesores, perdón, no uso da palabra, como frase que me encantou total e absolutamente, estamos empregando técnicas de xente de 30 anos en xente de 60. É dicir, as persoas maiores, as persoas de máis de 65 anos que en Galicia son hoxe o 24,3% da poboación, élles accesible este sistema? É accesible nas zonas rurais nas que non hai conexión a internet? É accesible para xente que non pode mercar un ordenador ou un smartphone? Ou estamos excluindo ex ante a unha boa parte da poboación? E, por último, é un sistema garantista para o paciente e para o profesional. Vemos que o profesional ten que dedicar parte da súa xornada a responder consultas. O profesional ten formación sobre isto e ten seguridade laboral con respecto a estas accións? Deixo-as no aire, non as vou contestar. Con respecto ao Big Data, tamén plantexo unha serie de cuestións relacionadas co sistema de inferir determinadas conductas con carácter previo de grandes bases de datos.
A primeira delas é que os algoritmos non son perfectos e as matemáticas non son objetivas. Os algoritmos son única e exclusivamente tan bons como aquelas persoas que os deseñan. Non o digo eu, non o digo eu só. Digo tamén o Supervisor Europeo de Protección de Datos, digo tamén un informe, un report da Casa Blanca deste ano de maio de 2016 sobre algoritmos e delitos civís, digo outro report da Casa Blanca de 2014 sobre Big Data e respecto dos delitos dos pacientes. Hai moitas causas para discriminar a unha persoa, moitísimas. Unha, dúas, tres ou todas poden coincidir no matemático ou no técnico que diseña os algoritmos. Non o digo eu, dino varios estudios que teñen abordado esta cuestión. Hai supostos contrastados, insisto, nos que, por exemplo, a población afroamericana en Estados Unidos estaba discriminada nos algoritmos. Ou se discrimina a muller na utilización dos algoritmos. Podemos usar Big Data, temos os requisitos técnicos para facelo. Debemos facelo. Entre outras cousas, cito aquí, para apoiar quizás a miña tese, dúas frases deste informe do Supervisor Europeo de Protección de Datos que vos mencionaba. A primeira delas di, en castelán simplificando, que a tecnoloxía non debe dictar o que son os nosos valores e os nosos dereitos. Non podemos entender que os dereitos fundamentais e a tecnoloxía son dúas ideas opostas. Debemos traballar de xeito coordinado. Debe integrarse a privacidade e os dereitos dos pacientes desde o primeiro momento, desde o momento do deseño. E di tamén que está ben que a Unión Europea teña como pretensión maximizar o crecemento económico e explotar Big Data. Eso é positivo. Agora, non podemos facer que o mercado único electrónico ou o mercado único digital nos faga adoptar de maneira non crítica ou de maneira acrítica modelos de negocio. É dicir, que podamos usar Big Data pode significar que non debamos usalo. Se despois dun raciocinio, dun análise crítica, deducimos que isto non é bo para nós ou que vai lesionar, perdón, os dereitos dos pacientes. E isto ten que ver co valor que damos, de novo, volvendo á primeira reflexións, o resultado do algoritmo non é a verdade absoluta. É simplemente a verdade que deriva do algoritmo que alguén deseñou para ese sistema. Nada máis que iso. Se lle damos unha forza de valor objetivo, podemos facer que o algoritmo, por tanto a xente que os crea, por tanto os Big Data, teñan unha forza dominante e predominante no ámbito da investigación sanitaria, por exemplo. É dicir, as cousas que están no algoritmo valen e teñen peso, as cousas que non están no algoritmo non valen e non teñen peso. Escoitaredes falar moitas veces en Big Data, e pasou aquí, inconscientemente seguro, de beneficio económico, de optimización de procesos, optimización de servizos, pero non falamos tanto de dignidade do paciente, felicidade, benestar. Hai estadísticas, igual a que as hai de beneficio económico, hai nas de satisfacción dos pacientes co sistema de saúde, hai nas de satisfacción das persoas maiores coa administración electrónica. E unha delas, que teño barallado para outros traballos, nos di que tres cuartas partes das persoas maiores de 65 anos non queren atención electrónica, queren atención cara a cara. Síntense máis seguras, máis cómodas e cunha relación máis honesta cando están diante de alguén. Isto non é posible que non se valore. Podemos facer que os algoritmos, os sistemas de Big Data, por tanto, teñan unha falta de transparencia. Por qué? Polo que falan moitos destos informes, entre eles, insisto, da Casa Blanca de 2016, falta de transparencia nos algoritmos. Non sabemos que nos crea, se sabemos que nos crea, non sabemos que determinantes se incluen neles. As compañías aducen unha protección comercial, unha protección económica dos seus algoritmos, pero non hai ningún tipo de control sobre eles, nin ético, nin legal. Non hai ningún filtro. Non nos podemos opor a estas cuestións, en parte por esa falta de transparencia. Poden, de facto, e esta é unha das preocupacións máis importantes agora mesmo con estas conclusións derivadas do proceso de Big Data, discriminar en base aos motivos que vimos anteriormente. Co cal poderían restringir dereitos de acceso a plans de saúde, por exemplo. E concentran o poder. Concentran o poder, neste caso, na matemática, e concentran o poder en vós, nos técnicos e nos médicos. Co cal, se non poñemos control, se non temos cuidado, podemos transformar os Big Data nesto. É dicir, nun dictador, nun pequeno dictador ou gran dictador, sempre que non se manexen adecuadamente con sistemas de control. Ben, todo este pesimismo para dicir que hai un problema, ou pode haber potencialmente un problema. Por suposto que o análise de Big Data pode ser positivo, eu non estou dicindo iso. Se vos parece, vou a corrixir esta cuestión. Non estou en contra disto. Non me
atrae tanta tecnoloxía, pero tampouco son contratecnolóxico. Como solucionamos o problema? Pois solucionando os puntos que víamos anteriormente, abrindo a transparencia dos algoritmos. Por que non sometemos a análise ético as cousas que estamos facendo con Big Data? Hai comités de ética de investigación en cada centro que fai investigación. Hai comités de ética asistencial en cada centro, bueno, en cada área sanitaria do sistema sanitario galego, dos Sergas. Por que non tiramos mans deles para facer, bueno, algoritmos máis inclusivos? Por que non utilizamos outros factores para determinar as nosas deduccións? Por que non introducimos o benestar dos pacientes en sentido emocional? Falaban antes de necesidades técnicas. Bueno, unha corrente moi interesante de autores que fala de necesidades sentidas dos pacientes, que fala de empatía, que fala de amabilidade, que fala deste tipo de cuestións, que por outra banda non son naif, senón que están reguladas, e isto volvo ao meu campo, no Código Deontolóxico da Profesión Médica, da Organización Médica Colexial. Se queren consultar, consulte, por exemplo, o artigo 21, no seu primeiro apartado. Ata aquí a miña ponencia, moitas gracias, por suposto, disponible para as súas preguntas.